O Grupo de Innovación Docente Eduino da Universidade de Vigo organizou este mércores na Facultade de Ciencias da Educación do campus de Ourense a primeira xornada sobre saídas profesionais e práctica profesional para a educación social. O seu obxectivo foi, a través da participación de profesionais de diferentes ámbitos da intervención socioeducativa, informar o alumnado sobre as diversas opcións que teñen ao rematar o grao en Educación Social. Os obxectivos da iniciativa, explicaron dende a organización, foron facilitar a transición universidade e mundo laboral ao alumnado dos últimos cursos do grao en Educación Social, amosarlle as funcións desenvolvidas por distintos perfís profesionais relacionados con diversos ámbitos de intervención, informarlle sobre as competencias que máis demandan os axentes de emprego e darlles a coñecer as traxectorias laborais de distintos egresados e egresadas do propio centro. Los estudiantes que estaban a punto de acabar la carrera muchas veces no tenían claro en qué buscar empleo, qué oportunidades laborales les podía ofrecer el mercado laboral y tampoco tenían claro el cómo encontrar esas oportunidades. Y por eso decidieron organizar esta jornada para que otros compañeros y compañeras de esta titulación, de otras promociones, se acercaran y les explicaran qué puestos estaban ocupando, qué funciones están desarrollando y también cómo han accedido a ese puesto de empleo para ayudarles y animarles a buscar empleo. A sesión arrancou cunha conferencia titulada Eu non me paro, oportunidades de desenvolvemento profesional para educadores e educadoras sociais, ofrecida por María Reyes Fernández, profesora asociada da Facultade de Ciencias da Educación e Técnica Superior en Orientación Laboral da Universidade de Vigo. Ao longo da súa intervención ofreceu ao alumnado presente unha ampla panorámica das opcións que teñen tanto no eido público como no privado ou no autoemprego, facendo fincapé nos recursos que teñen en todo tipo de páxinas web e na importancia tanto de ter iniciativa propia como de tecer unha rede de contactos profesionais de interese.